se usaba, o traxe de cotío de labradío, vale, que usaban a diario, e aquel outro é máis moderno, que para vos igual non é moderno, vistas, mirando para o vosso vestuario, vale, pero sí é máis moderno, é un traxe de época, veu posteriormente, anos 60, 70, vale? Se vos fixeres tamén son distintas as telas. En este os usaban moito o paño e a lana, son gordos, pesados, vale? Este igual incluso o liño, pero este é raso, vale? É moito máis fino, máis fresco, de acordo? E non pesa, evidentemente, vale? Mirad, aquí temos un traxe de gala. Vos cando vades a unha festa, a unha ceremonia, seguro que non vades así con traxes. No, bueno, vale? non creo. Vale, pois estes son os traxes de gala, son os que usaban para ir ás festas, vale? E a xente que podía. Había outra xente que non podía ter este segundo traxe do seu armario. Entón, a traxe coa falda que usaba, as áreas que usaban a diario, o que lle facían era